Dar aquí e movelo. Ahora está prendido. Sí. Hola, bueno, boas tardes a todos. Bueno, primeiro, pedir disculpas que vou ter un móvil aquí encima máis porque teño as pequenas repartidas por aí en que momento tengo que saber por onde andan. Vamos a empezar entonces co pleno ordinario do día. Está entrando Carlos, non? Vamos a... Bueno, mentre vai entrando, empezamos co... Está. Bueno, perfecto. Bueno, pois ahora estamos todos. Empezamos co pleno ordinario do día 25 de maio de 2022. Empezamos co primeiro punto da orde do día, que é a aprobación se procede data da sesión anterior, que é de 27 de abril de 2022. Algo cuestión para acta? Pasamos a votala. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Moi ben, pasamos entón ao segundo punto, que é a toma de posesión de don David Brocos Vieiro como concelleiro da Corporación por renuncia de don José Antonio Pose Rodríguez do Grupo Municipal do BNG. Vista credencial do Concello expedida por Xunta Electoral Central, con data de maio recibida do Concello, a favor de don David Brocos Vieiro, institución do José Antonio Pose Rodríguez, por denuncia do mesmo a citado cargo. Visto que pronto se presentou a preceptiva declaración sobre o caso de posibles incompatibilidades e actividades, así como a declaración de bens. Declaración de bens patrimoniais de conformidade co establecido no artículo 75.7 da Lei 785, se que exista causa alguna de incompatibilidade, presta xuramento ou promesa, segundo disposto na Lei Orgánica 585 de réxime electoral xeral, baixa a fórmula establecida no artículo 1 do Real Decreto 707.1979, da toma de posesión do seu cargo como concelleiro do Grupo Municipal BNG, ocupando a vacante por denuncia de José Antonio Pose Rodríguez. Entonces, leo a fórmula e contestas si xuro ou si prometo. Xura ou promete pola súa conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Si xuro, si prometo. Poñemos prometo ou xuro?
Bueno, pois, noraboa David, xeres concelleiro electo do Concello de Vedra. Como sempre digo, nestes momentos, bueno, é raro que haxa un cambio de concelleiros no medio da legislatura, pero cando ocurre, bueno, a parte da noraboa, pois que te sintas orgulloso, primeiro, porque, bueno, és un representante dos veciños, seguramente vas facer magníficamente a túa labor desde a perspectiva de cada un, evidentemente, os seus grupos políticos, pero disfrútao e, bueno, recorda que há máis de 40 anos de democracia e, no fondo, tampouco houve tantos concelleiros representantes dos seus veciños neste salón, que é o máis importante do Concello de Vedra, non? Entonces, nese aspecto, bueno, pois síntete orgulloso e nada, noraboa, unha vez máis, e adiante co teu traballo. Eu non sei se, agora os grupos poden falar. Bueno, pois desde o noso grupo tamén, do PSOE, tamén darche a benvida. Bueno, outro día casi non podemos despedirnos de Fou, porque nos pillou así de sorpresa. Bueno, xa nos iremos conocendo aquí e espero que nos podamos entender en moitas cousas, en outras seguro que non vamos a estar de acordo, pero, bueno, aquí sempre intentamos, somos todos veciños e cada un fai como entende, como pode, e, bueno, benvida, que o collas con moitas ganas e que che resulte satisfactoria a túa labor aquí. Nada máis. Bueno, pois, pola miña parte, pois nada, eu creo que xa todo mundo sabe. Eu estou encantada de ter a David aquí, como estaba encantada de ter a Fou. Sei que vai aportar moitas ideas e moitas novas ideas, sobre todo, que vai facer un bo traballo. Nada, seguiremos na línea xa marcada e traballaremos o que queda de legislatura para o ben dos veciños e veciñas. Sí, e ahora, antes de darche a palabra, David, se queres estrenarte dicindo algo, vamos a deixarlle tamén o voceiro do Partido Popular, que é Manuel Costa, e como é veciño da parroquia. Bueno, pues nada, en nombre do grupo, un pouco sumarme a benvida, se reitera a benvida, tamén é unha alegría verte aquí, é unha oportunidade, como dixo ben Carlos, é unha experiencia importante, e eu creo que é un motivo de orgullo e, ademais, unha responsabilidade, evidentemente, non? Pero, bueno, nada, aquí estamos para intentar sumar entre todos e facer o mellor posible. Contamos con eso tamén. Vale? David. Bueno, pois moitas gracias a todas e a todos e, bueno, espero poder aportar o pouco que poida ou moito que poida e colaborar con todos no que se poida, como sempre se intentou facer. Moi ben, bueno, pois al lío, ahora. Ahora xa podes votar. Bueno, pois aquí vamos a facer un cambio de orden. O cuarto punto pasamos ao terceiro, o terceiro ao cuarto. Mais que nada, porque hai personal do Concello aquí esperando a aprobación do punto para terminar de tramitar a subvención. Entonces, pois pedirnos o cambio de orden. Entonces, pasamos ao cuarto punto, logo volveremos ao terceiro, que é acordo se procede sobre solicitud de subvención á Vicepresidencia de Consellería de Economía, Empresa e Innovación para a execución da primeira fase de suministración eléctrica ao Parque Empresarial de Vedra. Bien, informe da Comisión de Asuntos Xerais. A Comisión de Asuntos Xerais, por abstención do PSG, PSOE e BNG, informa finalmente a citada proposta. A proposta consiste no siguiente. Aprobar o proxecto técnico denominado Proxecto de Execución da primeira fase de suministro eléctrico en media tensión ao Parque Empresarial de Vedra, a Coruña, redactado por Novotec Consultores S.A. cun orzamento de 783.806,85 sen IBE. Artículo 24 do Real Decreto 1624, polo que se aproba o reglamento do IBE, e artigo 84.2f da Lei 3792 do IBE. Segundo, adoptar o compromiso de acometer a actuación obxecto da solicitude de axuda e solicitar unha subvención correspondente ao 80% do orzamento total subvencionable ou a subvención máxima que pode corresponder no seu caso. O obxecto da subvención traballos a realizar na rede de distribución por UFD
Importe de orzamento total con IBE 159.917,70, importe IBE 27.754, importe de orzamento subvencionable 132.163, importe de axuda solicitada 105.730,71. Proxecto de execución da primeira fase de suministración eléctrica. Importe de orzamento 948.406,29, IBE 164.599,44, importe de orzamento subvencionable 783.806,85, importe de axuda solicitada 627.045,48. Terceiro, delegar na alcaldía o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Aquí. Sí, no, pues aquí no, a cifra. Sí, vale, explícase. No, pues sí, pero coincide al final. No, só aquí unha cuestión en relación ás cifras, pero iso que coincide, porque, como habíamos falado, estas obras están exentas por do IBE correspondiente, entón facturaríanse nos momentos sin IBE, e Unión Fenosa xa mandou de novo, mandou no lunes o orzamento xa sin importe do IBE, pero vexo aquí que o importe do orzamento subvencionable realmente coincide, que son 132.163,39. De acordo? Entón, simplemente, aquí sí que o que cambia é que onde pon importe IBE 27.754,31, aí xa non ten que ir nada, vai cero, de acordo? Entón, o importe do orzamento total con IBE tamén aí temos que volver a poñer esta cifra. Sí, pero isto coincide. A cifra final, digamos que o que se pide subvención coincide, de acordo? Simplemente é que volveron a mandar, como eles non se dan conta que era unha obra sin IBE, volveron a mandar o orzamento sin IBE, pero ben a coincidir perfectamente a cifra, o importe do orzamento subvencionable. Carlos, non é? Absolutamente. O cal, o importante que é o que vamos, o orzamento subvencionable son 915.970,24 e o que vamos a pedir 732.776,19, que esas son as dúas cifras que interesan, siguen estando ben, o sea, non hai ninguna variación aí. Bueno, non sei se alguén quere dicir algo en relación a este punto. Bueno, despois deste baile de cifras un pouco, non? Bueno, confiamos en que eses números estén ben. Si que poñemos en cuestión pois o presuposto que se fixo no seu momento, non? Está fechado do ano de abril do ano pasado e, bueno, pois non sei o que puderon cambiar o aumento dos suministros, etcétera, non? Pero, bueno, nós, desde logo, vamos a votar a favor. Se trata de pedir unha subvención a quen sea e para darlle para diante o parque empresarial. O que sí que vemos é que, bueno, se este para unha primeira fase falta unha segunda, todavía queda, en fin, moito tempo para que bote a andar este proxecto. E, bueno, creemos que, desde logo, usted ten unha responsabilidade importante neste asunto. E, bueno, nada máis, votaremos a favor. Bueno, nós tamén imos votar a favor, despois de darlle un pouco de voltas. Ao final para ben dos veciños todos que teñan parte no polígono, neste caso. O que sí temos que dicir é que, a ver, seguimos dándolle voltas a un polígono que leva máis de 12 anos e aínda non está nada desenvolvido. Temos as nosas dúbidas, creo que está máis que claro que se vai a desenvolver. Entón, queremos e solicitamos un informe de canto leva o Concello invertido dándolle voltas a este polígono, incluído a realización de todos estes proxectos. Nada, a ver se os veciños están de acordo, porque eu creo que hai algúns dos que teñen parte aí que xa están un pouco cansados de dar cartos e non recibir nada. Despois tamén dicir que estes esforzos no polígono aquí na última etapa antes dunhas eleccións sempre son moi importantes, sobre todo porque en cada eleccións o Partido Popular vai prometendo que se vai a levar a cabo o polígono. Levamos tres
eleccións gañadas polo Partido Popular e o polígono sigue estando en stand-by. A ver si agora se empeza a desenvolver ou se seguimos igual. Ainda así, nós, como é a aprobación para solicitar a subvención, imos votar a favor. Moi ben, pois pasamos a votar. Votos a favor? Moi ben, pois aprobase por unanimidade. Pasamos entón agora ao terceiro punto, que é acordo se procede sobre a elección de Suiza de Paz titular de Vedra. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais sobre a elección de xuíz de paz titular de Vedra por renuncia do anterior. Esta a comunicación remitida polo Tribunal Superior de Justicia de Galicia interesando o inicio do expediente para a elección de xuíz de paz titular de Vedra vacante por renuncia de doña María Suárez García, visto que de acordo con os artículos 99 e 103 da Lei Orgánica 185 do Poder Judicial e do Regulamento 395 de xuño dos xueces de paz por resolución da Alcaldía número 188-22 de data 29 de marzo, se aprobou a convocatoria de citada plaza publicándose con data 1 de abril no BOP número 6322 no tabuleiro de anuncios na página web municipal e na sede electrónica, presentándose 2 candidatos, segundo a certificación que consta no expediente. O Grupo Municipal do PP propón a don Adolfo Otero López por ser residente no municipio e ter coñecemento da realidade social e integración no mesmo. Os grupos PSDG, PSOE e BNG absténense. Alguna cuestión? Sí, bueno, nos queremos saber se vamos a ter que seguir compartindo o xuíz de paz con o Teo. Queremos, bueno, xa nos contestará, Nos, desde logo, vamos a apoiar a proposta que ustedes fan de Adolfo Otero López, tamén polos mesmos motivos, por ser residente no Concello, polo coñecemento que ten, en fin, todos o conocemos, non como da vez anterior, señor alcalde, que nin usted decía que conocía a persona que propoñía e que ao final, pois, foi a súa decisión e agora nos vemos, pois, elegindo de novo, non sei canto tempo fai que foi isto, fai 1 ano, 2, non sei. E, bueno, vamos a votar a favor e desexamos a Adolfo, pois, que o leve moi ben tamén. Nada máis. Bueno, nós tamén imos votar a favor de Adolfo, Otero, porque tamén o mesmo motivo, reside no Concello, ademais é unha persoa que máis ou menos coñecemos, sabemos que ten tempo, que é algo que xa da outra vez, cando fai 1 ano estábamos nesta tesitura, dixemos por activa e por pasiva que é unha persoa de 30 e poucos anos, como tiña anterior, xuíza de paz, non podía compaxinar o seu traballo co traballo de xuíz de paz, como xa se viu, e por eso, 1 ano despois, estamos aquí. Entón, dicirlle que, ao final, o que os outros grupos dixemos, tanto o BNG como o PSOE, tiña toda a razón de ser. Por iso, esperamos agora que este xuíz de paz poida estar moitos anos. Bueno, eu agradezo o voto a favor dos grupos, tanto no punto anterior como neste. Só un par de aclaracións, non? Primeiro, quero defender tamén a labor da Suiza de Paz, que estuvo hasta ahora titular e renunciou, porque creemos que, bueno, nas nosas discrepancias co Tribunal Superior de Justicia de Galicia en relación ao que requería e que esta persona non podía facer, bueno, pois nós tíamos as nosas discrepancias, pero, como ben dixemos outro día na comisión, non é democracia, é unha separación de poderes, claramente. Aquí depende do Poder Judicial, é o Tribunal Superior de Justicia de Galicia que marca as cuestións, a veces máis flexibles e menos flexibles, e entón, donde a anterior xuez de paz pues non podía seguir no desempeño que, como digo, desenvolveu de forma moi satisfactoria, creo, tanto para veciños profesionales e o que nos corresponde a nós. E estou convencido que Adolfo, evidentemente, que é unha das persoas, como vos decides, que conoce o territorio, está aquí, que ten tempo, bueno, pois, queremos que, estou convencido que vai a votar moitos anos e o vai a facer moi ben, non? Pero, repito,
cando me dices, por exemplo, que non vai sustituir a Teba, que non depende de nós, nin depende de unha decisión administrativa ou do poder executivo, depende únicamente do Poder Judicial, é o Tribunal Superior de Justicia de Galicia. E aí nós o que podemos facer é protestar a través da Dirección Xeral de Justicia, pero non podemos facer nada máis. Non? Esperemos que en Teu atopen pronto, teñen pronto un xuez para titular, non? E non tiren do deber. Sí, sí. Bueno, é que se me permite, parece que a culpa leva que esta persona pues, a están reclamando de Teo, ¿no? Que a nós tamén nos parece, nos chama atención, pero nos entendemos que non, o problema non é ese, o problema é que se ten que estar martes e xoves de 10 a 2, esta persona que estaba aquí non estaba a esas horas, cambiouse o horario ou cambiou non habría ningún inconvinte por unha parte, ou, en fin, se chegou a un acordo, pero, bueno, pues tiña esa limitación, non sei se usted o sabía, cando a propuxo para ocupar este puesto, pero, e eu non dudo de que sea unha persona moi competente o que o faría moi ben, pero, bueno, pois usted apostou por algo que se sabía que podía ter esta consecuencia. E, bueno, en todo caso, que sí, que nos parece unha persona moi adecuada, a persona que vai a ocupar o cargo, non? E nada máis. Pronto, pasamos logo a votar, votos a favor? Pois aprobase por unanimidade. Pasamos ao quinto punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Non había poucas. Bea, tiñas unha que era, preguntabas en que punto está o expediente que saberon xa fai tempo sobre a organización de San Xián. Bueno, sabes que é un expediente complexo, onde nos resulta imposible as notificacións aos que aparecen presuntamente como titulares, como propietarios, pero tamén é certo que neste ano de COVID pois estuvo parado o expediente e xa se retoma nestes días para... Pero ese expediente iniciouse, non? Como? Ese expediente iniciouse. Sí, iniciouse. En que punto está? Iniciouse naquele momento, o sea, declaráronse... Sí, pero canceláronse, bueno, perdón. Declarouse a caducidade das licencias, todo eso, entón iniciouse naquele momento intentouse iniciar un expediente de reposición da legalidade con todas as dificultades que conleva este tipo de historias, pero efectivamente, bueno, quedou aí parado, non recibo as notificacións, quedou un pouco parado e agora temos que retomalo. Eu creo que xa quedou claro que non se podía legalizar esa obra. No, pero chamas así, reposición de legalidade, o expediente. Por tanto, eles, porque aí o tema está en que ademais había partes que a mellor podrían legalizar, outras non, etc. De feito, chegou a haber un momento que un banco chegou a preguntar por esa cuestión, non? Entón, onde a asesoría jurídica e urbanística lle comentaron, pero é certo, logo xa chegou esta legislatura, chegou o COVID e quedou o tema parado. Está, efectivamente, por tacho de autoría, miramos como está o tema e entón temos que retomar o tema do que chama... Empezar o Concello, o seguinte paso. Sí, Estamos á espera de nada. No, claro, o que temos é que volver a, por decirlo de maneira, volver a iniciar ese proceso de reposición de legalidade que acabará no seu momento co tema de imposición de multas hasta que ejecuten ou unha ejecución subsidiaria do Concello, que é un tema a debatir. Pois non estamos falando de palabras menores, De acordo? Entón, eso é un tema que debatiremos, se queres, un día nun asunto de portavoces, o tema, non? Porque é un tema moi complexo, falando de urbanismo, sobre todo aquí no que nos resulta máis complexo é que nas notificacións oficiales que facemos alá nadie a recolle na Dirección Oficial de Madrid. Entón, tens que ir. E no medio desto, fijados incluso que no medio desto, incluso porque hai unha certa, teñen que pagar o IBI correspondiente, non? Non o pagan. Entón, a Diputación, que ten delegada a recaudación e ejecución deso, chega un momento que executou e embargou, subastou e ao final non cedeu nade e nos trasladou a nós a propiedade dunha das parcelas que está pegada ao regato de abaixo. O sea, o Concello ten unha propiedade ali abaixo, non vale para nada, pero temos esa propiedade. Pero entonces a Diputación sí encontrou a quen embargar. Non encontrou a quen embargar. Eles fan as publicacións e aparecen ou aparezas, ou como aparecen eses bienes a súa titularidade, por iso acabou a propiedade no Concello. Non atoparon a nadie.
nos cansamos de chamar, hasta fun nunha reunión que tuve en Madrid, hasta fun por ali a ver se físicamente non fun isto por pose, non te tipo de historia, e non, que son dos problemas que estamos tendo. Pero, bueno, seguiremos un de Bueno, portavoces. habrá alguna maneira, algún mecanismo terá a administración para... Efectivamente, pero, bueno, se queredes en un momento nos de portavoces a falar exclusivamente deste tema e que veña, vamos, que os interesa para que nos explique perfectamente como está, vale? Para que vexades a cuestión. Moi ben. Raquel preguntaba se as axudas ao transporte e ao ensino do Concello nun primeiro momento supor o secreto orzamentario, quedou xente fora con dereito a axuda, agora unha vez presentadas, justificacións polos beneficiarios, sobran 2.000 euros, se hai xente que ten dereito a elas e que as solicitou en tempo e prazo. Pregunta se hai forma de que teña acceso a ela esa xente xa que sobre o crédito. Bueno, realmente este ano non, ten unha explicación. Porque as bases non contemplaban esa situación, realmente. Non contemplaban eso, entón, que pasa? Jurídicamente, non é que non había unha lista de garda, rechazáronse aquelas solicitudes, efectivamente, porque se superaban o crédito e, por tanto, non se prevé unha lista de garda. É unha situación nova, agora xa estamos falando que cara o curso que ven, si se pode mellorar nese aspecto, porque aí hai que ver se realmente legalmente pode facer eso. Iso que temos que ver, se os técnicos avalan que se pode facer e que se pode prever, evidentemente non é un problema. Entón, hai que apuntalo para non se volvan a aprobar este ano, prever eso. Bueno, son situacións que surgen e, efectivamente, legalmente, este ano é imposible. Ora vemos todo o tema e hai que ver se os técnicos dan o ok, por nosa parte non hai ningún problema para introducirlo nas bases. Entón, por tanto, en vez de que se rechacen, que quede unha lista de agarda. Pero, bueno, aquí toda a tematización, que isto é importante que Nerea quizá nos explique realmente como sería ese funcionamento. Claro, porque eso só lo sabes no momento en que a xente pasan os plazos para justificar, etc. Entón, bueno, temos que ver se é factible, evidentemente, pode ser facer. E Yolanda, preguntabas como estaba o centro día. Nada, bueno, presentamos, se viste nas relacións de Xunta de Goberno, presentamos unha solicitud de axuda, vai a nombre do Concello de Vedra, porque como o sitio estaría en Vedra, pois vai pedida por nós, ainda que está avalada. Si, foi o que se quedou, foi, si. Non, ali en San Fins. Bueno, e agora, non sei, vamos a ver o resultado que dá, a solicitude, e o que sí, entonces, o que faremos é convocar, como xa se fixeron algúns pasos, convocaremos a esa comisión de seguimento dos dous concellos, onde estamos todos para ver como está todo a día de hoxe. Pero o último, o máis novedoso, é que se presentou o proxecto, a solicitud de axuda, etc., para ir para San Fins. Como digo, como o territorio é noso, a petición é nosa. Despois vai avalada, digamos, polos concellos. E despois preguntabas se sabemos cantas hectáreas novas de viñedos se estaban plantando, solicitan que actualices informes. Enrique, deixo ya a palabra. Sí, vamos a ver. A día de hoxe, entre as grandes empresas que se instalaron no Concello son basicamente 4, e sumando as hectáreas que teñen os particulares, a grosso modo, andamos sobre as 250 hectáreas. E en previsión a día de hoxe, para os próximos 2 anos estaríamos falando de outras 150 maiores. É dicir, en total, unhas 400 hectáreas daqui a 2 anos coas que hai xa plantadas. Pasamos, entón, ao último punto, que é Rouse preguntas. Bueno, pois eu queríamos preguntar, queremos saber, non, se as obras que se están levando a cabo en Pazo Galegos, o que era Pazo Galegos, que iso ahora creo que se vendeu, non? E están en obras ali, pois contan coa súa licencia pertinente e, bueno, se se están axustando a mesma, non? Tamén
queremos que nos envíe a lista das persoas ás que se lle vai a estabilizar o empleo, que víamos outro día na prensa, e, bueno, que está promovido por toda esta lei que hai de estabilización do emprego promovida polo goberno, non? Queremos saber a que persoas afecta e tamén a como se denomina a plaza, non? Non, eso non son personas, son postos, e xa está publicado, me parece, xa sale no boletín oficial da provincia. Está no Sí, xa está. Sí, podes velo aí, sí. E, bueno, despois de llevar un ano máis que está comenzando a época da erva e, bueno, as cunetas e demais espacios públicos. Recibimos unha foto de Cubelas que estaba unha persona ali no medio e era tan grande a erva como ela. Pois, bueno, en fin, queremos saber esa consecuencia, evidentemente, do que xa se ten falado aquí máis dunha vez, porque non se roza o que é necesario pola falta de personal. Non sei se teñen pensado reforzar o servicio ou vamos a seguir así, que nos den unha explicación. E tamén, pois eso, chegas o verán, as vacacións dos médicos e dos pediatras do noso centro de saúde, non? Daqui ao pleno do mes que ven, queremos saber se o Sergas lle pode confirmar se se van a cubrir esas vacacións ou non, para que vayamos preparando os veciños, non? Nos retrasos que vai haber, e sobre todo os pais e as nais, que teñen que andar facendo turismo pediátrico por os concellos limítrofes hasta chegar a Santiago. Que se lles den tamén instruccións claras e, bueno, se é que non se vai a cubrir esa plaza. Tamén queremos saber que pasa co streaming, porque sigue sin funcionar. O outro día me decías, Juan, que estaba mal o enlace que hai na página, pues agora está corrixido. De feito, xa está o pleno en YouTube. Ajá. Bueno, pero se accede a través da página para ver en streaming, vale. Bueno, tamén queríamos saber, que sabemos, se estuvo aquí o delegado do goberno, non sei se fixo algunha petición deste concello ou, bueno, como foi a reunión, nada máis. Foi ben, foi unha reunión moi cordial e satisfactoria, un bo reunión de traballo, e evidentemente tamén fixemos as nosas peticións. Ben, pois, os fiscales foron, non che digo hoxe, pero para o seguinte pleno xa che. Vale. Bueno, eu preguntar como está o tema das bases desas escorredías da la de Vilanova, cando se van empezar a executar. E despois tamén preguntar na Escuela de Lides en Fins, as obras que se prometeron facer o ano pasado, cando se van empezar, que empresas van facer e canto é o coste de cada unha delas. Sí, bueno, eu quero volver a incidir, e xa son moi repetitiva, pero é que levamos 2 anos co tema do centro CEMIT, con que a ver se abre, se empeza a haber algunhas clases de informática, tanto para adultos como para nenos e nenas, que pareceme super importante, sobre todo a día de hoxe, e despois da pandemia, e na pandemia, porque isto levase desde a pandemia falando desto. Entón, fai meses, o concelleiro díxome que xa se estaba mirando profesores, que xa falaran coa Antega, pero chegamos outra vez a verán e non sabemos nada. Entón, quería saber como estaba o tema e tamén quería saber cando se vai a empezar ca expropiación de San Xián. Non queres facer unha pregunta hoxe, non? Antes de rematar, dar as grazas á xente do Consello Comarcal que está aquí, ao deputado provincial tamén, que viñeron en representación do BNG para a presentación de David como concelleiro. Bueno, pois agradecer entonces a presencia deles, perdonadme, quen é? Vale. Bueno, pois é verdad, pois todo o que é diputado provincial, bueno, pois moitas gracias por asistir ao pleno. E nada, bueno, boas noites a todos e a traballar, vale? Venga. Bueno, sí, efectivamente, mañán é festivo, aquí tamén.